Bueno, estamos aquí con Teira na Póboa do Caramiñal, que acaba de inaugurar unha nova exposición en Boiro na Galería La 12, verdade? É verdade. Ok, como se chama a expo? Bueno, pois deámbulos. Vale, contanos, de que vai o tema? É pintura? Sí, é unha pintura sobre un soporte de papel, sobre algún acrílico tamén, unha pintura de carácter abstracto, pero con unhas reminiscencias curiosamente pois figurativas. Cal é o tema da figuración na pintura abstracta? É que hai que descubrirlo pouco a pouco. Entón é unha crítica social hacia a alineación da idea, do pensamento. Cando alguén se interesa en que ti xa non penses de forma analítica e distinta. Entón, esta exposición fala deso, fala desa historia tremenda e hai, curiosamente, nos cadros unha deconstrucción do corpo humano, onde se vai desconfigurando e onde as cabezas van desaparecendo, van soltándose, van rodando, e os corpos tamén van manifestándose en distintas etapas, en distintas figuracións. Por que? Porque xa non poden as cabezas pensar, xa non poden os corpos avanzar, xa os corpos pertenecen a ideas que están aí concretas e que están aí casi fosilizadas, porque é a idea do poder, a idea que anula o pensamento. Ok, témolo na Galería La 12, non é? La 12 en Boiro, até cando? Ata o 10 de abril. Desde abril deste ano 2026. Estamos con Manuel Rodríguez e con o meu amigo Fito, aquí sobrevivindo, carallo!